Sí, conseguido. Bo día, son as 8:35 da mañán, empeza a sair o sol. Aquí, como temos a montaña, parece que saliera xa agora mismo. E atópome na praia de Pantín. Intentaré mostraros estos que belleza, a ver se non me mollo. E se me mollo non pasa nada, que o sol o seca despois. Teño que estar atento para que non me suba moito a marea, que teño que salir por aquí. Pero bueno, o vídeo non vai ser moi longo. Bueno, al chegar aquí me atopei unhas tendas por ali. Non sei se estarán practicando para o campeonato de surf. No, suelen facerlo aquí e hai outro en Doniños. E bueno, mirade que olas, hai xente por ali facendo surf, practicando. E nada, me acerquei aquí coa moto a disfrutar un pouquiño do aire, da sal do mar. Non me meto porque están aquí os chavales dándolo todo. Mirad que ben, bueno, non teño unha super cámara, pero algo vemos. Sí, para empezar o día con forza e enerxía. E mirar, toda esta é a playa de Pantín. Temos toda a playa de Pantín. Imos ver agora. Estes chavales están regresando, creo que teñen o regreso por este lado. Fan o regreso, está moi ben organizado, fan o regreso por este lado. E volta a coller olas. Moi ben, chavais, hai que disfrutar. Por ali temos un grupo de surferos. Mirar que ben, que ben. Algúns están volvendo por ali. Moi ben, hai que aproveitar, hai que disfrutar. Eu me puse deste lado para aproveitar o sol. Pero bueno, voy a estar pouco porque a mar está subindo. Outro pouco por aí teño que seguir nadando. En fin, playa de Pantín. Isto queda no concello de Valdoviño, a su vez na provincia da Coruña, Galiza, Europa. Que ben, que bonito é. E además o sol o teño detrás e intento sacar unhas mellores imaxes. É difícil, a ver se atopo algún chaval que se suba a ola e que teña unha boa ola. Pero bueno, esperaré aquí un pouco. Moi ben, mira como vai, mira como aproveita a ola, mira como aproveita a ola. Ben, moi ben, mira que ben, moi ben, mira como aproveita a ola, vai dando volta, vai subindo, vai aproveitando a ola, moi ben, hasta o final, moi ben. Que ben. Ten que ser un deporte maravilloso. Bueno, todos están con traxe de goma porque aquí a temperatura suele andar alrededor de 15 grados el agua, non a medín. Non esperaba toparme isto, aunque eu sei que aquí fan competicións.
bueno, estoy xogando un pouco co zoom por si collo algún que colla ben a ola e non caiga, que aproveite ben. Hai olas preciosas, hai olas aquí moi boas, moi boas. Bueno, intento colocar ben o zoom, lle vou dando o dedo de vez en cando e temos, mira, mira, mira. Bueno, moi ben, moi ben. Esta rapazada ten que pasarlo moi ben. Que hai xente de todos lados, vi unhas matrículas de Francia. Je ne parle pas très bien français, excusez-moi monsieur, madame, pero o bonjour xa lo dixen, xa lle di bonjour porque eu, cando sei que alguén é de algún lugar, intento saudarle no seu propio idioma para que se sinta como en casa. E o resto falo en galego, que é o meu idioma. Tamén había unos falando inglés, non sei de onde eran, non me lo dixeron. Tampouco iba a preguntar, que non estou ligando, para ligar xa teño a casa a muller, que me quere moito e me aguanta. Bueno, moi ben. Que precioso isto, de verdade. Mirad, aí van a entrar dos surferas máis. Creo que entren por aquí, está moi ben, isto ten pinta de estar ben organizado, hai unhas tendas ali, hai zonas de parking ao redor, bueno, é pequeno pero moi bonito, moi bonito, para aproveitar, para disfrutar. Aquí está claro que se ves a nadar hai que ter cuidado coas corrientes, que eu non me las sé, pero sei que aquí hai un par de corrientes, ben se ve as olas e as rochas por aquí. A ver, mira. Bueno, a cámara se puso borrosa un pouco. Moi ben, mira, conseguiu facer aí un par de voltas. Non chego a verlas desde aquí moito con esta cámara. O móvil dá o que pode dar. En fin. E aí va máis xente que va a entrar, un chico e unha chica aí a darlo todo. Fantástico, de laranxa, vai ser máis fácil verles. Bueno, voy a aproveitar estas rochas que teño aquí para usarlas de cadeira, a sentarme aquí un pouquiño e veis, por aquel lado hai xente disfrutando da playa tamén. E van estas rapazas, non veis, entran por este lado e logo a disfrutar. E aí va a rapaza e o rapaz. Eso é o que ten que facer a rapazada, disfrutar. Isto é saúde. Saúde todo. Bueno, a ver, aqueles de ali é unhas olas moi bonitas. Moi bonitas. E bueno, xa se ve algún que se aproveita ben, mira, xa leva un ratino. Un ratín aí. Mira que ben, mira. Agora mismo, agora mismo, estamos aquí en Pantín. Son as 8:44. O sol está detrás de min, está saindo. É como sempre unha nube, non poden faltar, isto a gusto de todos e de todas. Mira esa ola que preciosa, guau, que ola máis preciosa. Guau, rompeu pronto. É unha zona de moitas olas, e por iso o Pantín fan competición de surf internacional. Non me sei ben as fechas, suelen ser agora entre agosto e setembro, tanto Pantín como a Praia de Doniños,
neste caso do Niños queda en Ferrol, e Pantín queda no concello de Valdoviño, dentro da provincia da Coruña, na futura República Internacional Feminista Galega non comunista, e por suposto dentro de Europa, non van negar, si Galiza históricamente foi o primer reino de Europa, a ver si ahora por historia nos van a negar ser galegos europeos, que xa tendría tela, pero bueno, cada un que diga o que queira e cada un que soñe con o que queira. Eu teño o meu dereito a soñar, mirad, aí va, outro rapaz, aí a darlo todo, moi ben. Mirade como van, como xa ten, a xente xa ten o camiño por onde va, o camiño que leva a Belén, porro pom pom pom, bueno, este non leva a Belén, este leva as olas. Esto é exercicio puro, nadar coa tabla, disfrutar. Bueno, vou ter que deixaros porque hai que continuar. Este é un vídeo pequeno, intentaré a ver se aguanto estos 15 minutos. E o bo do directo é que podo gravar máis, porque mi móvil non ten espazo. Non ten espazo e apenas podo facer vídeos. Se fixera o vídeo de outra maneira, podría prepararlo un pouquiño mellor, pero serían máis curtos porque non dou grabado entre 3 a 5 minutos. Formatei o móvil e agora pode que consiga algún vídeo un pouco máis longo, pero en xeral non é máis. E mirade como se vai notando o sol, a luz do sol aquí, creo que estou moi ben posto porque me axuda a iluminar esta playa perfecta. Mirade, aí entra máis rapazada, moi ben por a rapazada, esta rapazada saudable. E ali hai máis xente. Bueno, a ver se logo me entero de cando é a competición, e os lo pongo un pouquiño por aquí, a ver se non me mollo. Veña, auga, queremos auga, con que me gusta eu soy capaz de poñerme en pelotas. Non sei se aquí habrá opción de playa nudista, seguramente me vendrán a sacar, ou alguén me dirá algo, ou por aí non, porque esta xente é toda moi moderna. Pero, mira que mira. A ver se lo doy captado. Ai, se me foi para ali, non o capté. O perdí, que lástima. Mira, a ver aquí este outro, a ver, agrandamos zoom, nada, e ali outro máis. É moi difícil, con este zoom é moi difícil. Mira, este chico aquí aproveitando esa ola. Bueno, é moi difícil captarlo con un móvil pataca. Un móvil xa o fixo ben, xa leva 5 anos bueno, poquinho a pouco hai que facer o que se poda. A ver aquel chico, mira. Chico ou chica, non o sei. Acabou. Bueno, sinto moito que non teño. Intento xogar un pouco coa óptica, pero claro, a óptica é o que é, non ten máis. Entón, por moito que xogue, non va a facer máis do que Bueno, pues moitas grazas a todos. Xa están aquí os 15 minutos de transmisión directa. Os ruego que perdoéis que, bueno, a calidade non é a mellor que merecedes, pero bueno, sabedes que eu non son profesional e a importancia é
que eu me ergui cedo para mostraros outro amanecer que este ben nublado, porque tamén hai que mostrar o amanecer nublado, saída do sol nublado, mira que bonito. Aí temos a bandeira galega, celeste e branco, e sempre que venga algún gris suele ser de fora. Esto hai que disfrutarlo, hai que disfrutar e manter as praias limpas, que é moi importante. Eso podemos facer todos e todas. Mirade canta xente aí, que bonito, que bonito. Bueno, voume que xa me quedo sin saída, mirade como está medrando aí. Bueno, non me importa a mí mollarme os pés, os zapatos, non me importa, logo chego a casa e me limpo. Xa os digo, non trouxe toalla, pero eu sou capaz de meterme a nadar aquí. O que me gusta a mí a agua fría. Mira, aí é un chico, el chico... Ai, o perdí, perdón. No, aún sigue por aí, aún sigue. Lo que pasa é que as olas non me deixan verlo. A propia ola colleu curvatura e non me deixou verlo. Mira. Ali hai dous, salieron dous coa mesma ola. Agora queda un por ali. Que bueno, de verdade, moitas grazas, síntome moi feliz, disfrutando da natureza, de toda a natureza. Mira que olas preciosas, que olas preciosas, de verdade. Bueno, moi ben. Esto está de maravilla, aí van os chavales entrando e sigue xente entrando, quentando, estirando, disfrutando. Bueno, se és competitivo, pois que teñan todos e todas moita sorte, e todes. Eu pecho a transmisión. Recordade, se os gusta, darlle o dedo para enriba. Se non os gusta, lle dais o dedo para baixo. Eu prefiro que lle deis para arriba, pero eu vos o dereito darlle para baixo ou para enriba. E deixar algún comentario, que eu non mordo, sempre con respeto. Se non os gusta algo, pois os expresais con respeto, que eu, sempre que sexa con respeto, acepto todas as opinións, de todos os gustos e cores. Non vou sacar o 155 aquí como fan outros porque alguén deu unha opinión, non. A menos que haxa insultos. Non fai falta insultos para expresarse, se pode expresar un sin insulto. Por moi cabreado que estemos, hai que intentar controlar eso. E recordade, por último, manter as playas limpas, que isto é precioso, isto é fantástico. Ir a calquer playa do mundo e atoparla limpa é o mellor que hai. Bueno, xente, os deixo, mirar que olas, mirar, os deixo con estas olas. Mirar como van rompendo, mire, como van rompendo estas olas. Que peligro aquí as rochas, está subiendo a marea. Me voume, acabouse. Que seguro que queres dixer...